Espantallo amigo. Este é o tío Ramón que vive na casa. Na casa ten un can que se chama Penecho e o gato Xirimía. Os merlos comeron os figos. O tío Ramón lle dixo aos merlos fóra de aquí. E despois os merlos escaparon e volveron outra vez cando o tío Ramón foi pa casa. E o tío Ramón los espantou outra vez. Fóra de aquí! O tío Ramón pensou e fixo un espantallo e le puxo os dedos de palla e tiña roupa e un joro e máis nariz e cabeza de melón. Puxo o espantallo ao lado de la figueira e dos merlos escaparon. O gato e o can pelexaban. Toda a noite non pararon de pelexar. Pelexo, ladraba os nenos. Espantallo le dixo o quen ten un amigo ten un tesouro. Despois xa eran amigos e falaron. Un día chegaron as nubes e choveu polo espantallo. O espantallo mollouse. Viron os merlos e tiraron pola nube pa outro lado do río. E despois xa saleu o sol. Os merlos secaron o espantallo. E puxéronse nos seus brazos para calentarlo. E dixo o espantallo: a min gústame xogar cos meus amigos. Colorín colorado, este cuento se ha acabado.